antes, para finalizar, este maratón que houve pola paz, que despois de 2 días de esforzo especialmente polo equipo de convivencia, pechamos o Día da Paz cunha peza moi especial, Can You Hear Me, unha peza que nos fala da historia dun neno xordo, un neno que quere comunicarse con nós e que nos quere contar como é a súa vida, como ve o mundo. Para ele o seu mundo vai todo moi rápido, encanta a velocidade, está cheo de enerxía, a vitalidade da cidade, o ruido, o bule-bule. E este neno, ás veces, neses momentos de tanta rapidez, busca meterse e mirar o sol. É un sol que quenta a todos por igual, no que non hai diferencias. E ese sol le gusta velo, le gusta sentir. E pregúntanos, podes ti velo? Podes ti sentilo? O seu mundo é un mundo silencioso, pero ele está feliz. Ele vive gracias á comunicación entre nós que lle permite ser libre grazas ao movimento das nosas masas. A única cousa que lle dá lástima e que sería moi especial é que non pode escutar as nosas voces, o noso canto. Pero ele tamén pregúntase, e podes ti escoitarme a min?